Vamos xa a Alex Eijo ao outro lado do fío telefónico. Que tal, Alex? Boas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, logo falamos das categorías base, precisamente a túa especialidade, pero antes de nada comentamos como se presenta na fin de semana para o equipo senior masculino. Dicía antes que agora sí ten que chegar xa ese remate da racha negativa de 8 derrotas consecutivas. Pois sí, xa estamos case impacientes por xerar unha victoria que leva tardando xa nesta segunda volta moito tempo. Levamos unha gran serie de partidos con derrotas, este ten que ser o fin de semana onde acabe isto, volvamos a senda da victoria. O equipo está concienciado de que ten que ser así, hai que traballar o doble para revertir a situación, pero non queda outra, así que a ver se o senior pode conseguir esos 2 puntos contra a Lalín en Tarrío este sábado ás 7:30. Sí, a verdade é que sobre todo nos últimos partidos derrotas pero axustadísimas. A verdade é que calquera dos dous equipos en xogo puideron elevarse os puntos, pero ao final por unas cousas ou por outras o equipo cullardense que se quedaba sen puntuar. Sí, xa pasou fai 2 fines de semana na casa contra o Balonmán Reconquista de Vigo, onde perdeuse por un gol, un encontro onde estivo moi igualado dende o minuto 1 ata o minuto 60, e ao final caeu de cara a Reconquista, e a pasada fin de semana contra o Balonmán Cañiza, pois foi case idéntico, onde sí que é verdade que o Cañiza estivo sempre á fronte do marcador, pero incluso o Culleredo pois nos últimos 5 minutos tivo as opciones de empatar un encontro con sendos contraataques contra o porteiro, un por 0, pero non pudo acabarse ese objetivo. O equipo está competindo, pero falta esa xispiña de máis que se require para poder obter os 2 puntos nesta primeira nacional, que vemos que na segunda volta pois está igualándose todo. Sí, afortunadamente o equipo sumou moitísimos puntos na primeira volta e aínda así mantén a súa posición e sobre todo en estas últimas xornadas contra equipos que veñen por detrás e que apretan cada vez un pouquiño máis. Sí, a ver, na primeira volta pois fíxose unha primeira volta espectacular. De momento pois nesta segunda volta estamos vivindo desa renta. Por sorte os equipos de abaixo pois non están acadando esas victorias consecutivas. Sí que é verdade que na táboa media está igualándose todo, pero esos 4 ou 3 equipos de abaixo pois non están conseguindo alcanzarnos. Entonces, esa renta, ese gran traballo que fixose na primeira volta, pois está a facer de colchón nesta segunda volta, pero aínda así pois evidentemente o Culleredo quere algo máis, a ver se pode brindar esta victoria que xa está tardando demasiado outra vez nesta segunda volta e brindala sobre todo para a afección. Pois a ver se posible nesta xornada, que ademais se xoga en casa en Tarrío mañá sábado a 7:30 contra o Lalín, poder sumar eses 3 puntos en xogo e darlle de novo unha alegría a todos os afeccionados. Isto no comentamos para o equipo senior masculino de Primeira Nacional, pero tamén vai a ser interesante a fin de semana para as diferentes categorías base. Por exemplo, en Liga Ouro comentábamos antes que o equipo cadete masculino, que por certo xogou onte un partido que gañaba ao Lalín 37-35, vai a ter unha intensa fin de semana porque xoga de novo, non? Outra vez, mañá sábado contra o 6 do Nadal. Sí, o cadete masculino despreocupate.es xogou onte contra o Balonmán Lalín, o terceiro clasificado contra o quinto clasificado, empatados a puntos, obteu a victoria, entón é moi importante esta victoria para poder seguir sumando nestas últimas 2 xornadas do campeonato que quedan, a cadar a terceira posición, que xa dá dereito, bueno, de feito xa están clasificados de cara a Final Four, que daría dereito a unha praza no Campeonato de España, pero é moi importante acadar a terceira posición porque nos cruces favorecerían esta posición, podían competir na primeira semifinal contra o sexto de Liga Ouro ou contra o campeón de Liga Prata. Entón é unha posición quizáis un poquinho ventaxosa para comezar esa Final Four. Nada, quedan dous partidos, mañán xoga contra o 6 do Nadal, a priori é un equipo de menos nivel, pero un equipo que tamén está dando moita guerra, está competindo, así que nada,
non pode haber ningún tipo de relaxación, o equipo ten que sair con alta intensidade, sin duda facer referente ese modelo de xogo, sobre todo a nivel defensivo, donde poda pechar a Cancela e obter esos 2 puntos, e así xa na última xornada na casa certificar matemáticamente a terceira posición e logo, pois nada, disfrutar desa Final Four que o están a merecer. Poderá este equipo acusar o esforzo de ter que xogar 2 partidos en 3 días? Non creo. Son rapaces moi xoves, habrá que ver as rotacións, quizáis onte non hubo tanta rotación como debía de haber, normal, xa que foi un partido de alto nivel. Ao final o Balonmán Lalín pois no seu plantel conta con varios xogadores nas seleccións galegas, é un equipo que sempre estivo na zona alta da clasificación, todo comprímese. Quizáis mañán o encontre se fan ben os deberes, pode ser un poquito máis liviano, por decir unha maneira, sempre con humildade e respetando o rival, pero quizás se poda facer algunha rotación máis e non creo que o equipo acuse o cansancio por xogar 2 encontros en 3 días. Pois mañá desplazamento para xogar ali en Coia ante o 6 do Nadal e serán pola mañá ben cedo, ás 10:30 minutos. Falábamos deste equipo do cadete masculino, pero tamén hai que comentar que o cadete feminino ten un partido complicado. Bueno, ten partidos complicados nas seguintes semanas e porque o vai a ter difícil, non, para conseguir o pase directo ao Campeonato de España. Sí, pois sí, ten o cadete femenino do Sutenor, pois ten 2 finais nestas últimas 2 xornadas do campeonato ligueiro, onde enfrentaránse o segundo clasificado e o primeiro clasificado. Neste caso o Sutenor é o terceiro, onde o separan un punto do segundo e 2 do primeiro, pero, bueno, a priori, nesta ocasión, o encontro é moi complicado, a SAR ven a un alto nivel, ven de gañar o líder, xogarase prácticamente o campeonato ligueiro aquí en Almeiras tamén, as súas opcións pasan por se queren loitar o campeonato ligueiro pasan por gañar o Sutenor mañán. E o Sutenor pois está a nada de obter esa terceira plaza que daría directo a un campeonato de España. Para iso ten 3 puntos de diferencia co cuarto clasificado, que é o Balonmán Chapela de Redondela. Se o Sutenor gaña, pois matemáticamente se conseguiría o pase. Se non gaña, sempre hai a segunda oportunidade, onde se o Chapela perde contra o Balonmán Guardés, que é o primeiro clasificado, pois tamén estaría calando o Sutenor a terceira plaza automáticamente, matemáticamente. Entón, nada, vai ser un partido moi intenso, de alto rendemento. Esperemos que podamos obter a vitoria. Se non se consigue a vitoria, pois a ver se o Guardés o primeiro clasificado pode ganar o Chapela, así o Sutenor pode outra vez, despois de 2 anos, volver a un campeonato de España, que sería quizáis un premio final moi grande a un plantel que está moi comprometido, un plantel que tivo moitos problemas de lesións este ano. Entón, sería, a verdad, que un premio moi grande para elas. Pois un partido realmente interesante o que se vai a xogar este domingo en Almeiras ás 11:30 minutos, a ver se hai sorte, a ver se se pode derrotar a ese tan complicado e poderoso SAR de Redondela. Pois, Alex, como sempre, moitísimas gracias por atender a chamada de Radio Culleredo. A vos, como sempre, un saúdo. Un saúdo, ata logo. Chao.